A Catedral de Ourense volve a ofertar as súas visitas, pechadas a todo e agora pola pandemia. Esta mañá os primeiros turistas agardaban con ganas, porque o certo é que a visita ben paga a pena. Poderíades ver toda a catedral aberta e iluminada, ver o museo, bueno, que realmente é un tesouro, porque hai un montón de pezas expostas de todo tipo, de todas as épocas, e que está no que sería o antigo claustro da catedral, que moi poquinha xente o sabe. Podedes subir á Torre das Campás, e, bueno, disfrutar das maravillosas vistas da cidade, e tamén o patín que dá á rúa de Xoán de Austria, que ata agora tamén sempre estaba pechado, e ali, bueno, toparedes algunhas pezas tamén bastante interesantes. Hai dous tipos de tarifas, porque o prezo para os veciños e veciñas da cidade é menor. O prezo serían 6 € por persoa, ese prezo xa include toda a visita, máis a audioguía, que vos daríamos un código BIDI, que simplemente o escaneades e xa levaría de logo o vosso propio móvil, para que non haxa ningún tipo de problema co COVID. E despois xa para os de Ourense, a entrada sería para poder ver tanto o museo, a torre e o patín, somente serían os 2 € e tamén poderíades levar as audioguías, que vos permite poder ver a catedral toda aberta e toda iluminada, que normalmente non sería posible. Na entrada atopamos unha pequena tenda na que sobresae un artigo en cuestión, este libro sobre a catedral, cuxo autor é Miguel Ángel González. Un dos artigos, a verdade, que máis demanda ten, que é o libro da catedral, que agora mesmo realmente é o único que hai publicado. Está escrito por antigo arquiveiro da catedral, que é Miguel Ángel, e a verdade é que é a única obra que temos. As fotos están realizadas por a nosa empresa e a verdade teñen moi boa calidade. De feito, agora para a exposición que está no Centro Cultural Marcos Valcárcel, a nosa empresa, Arte Esplendore, cedeu unha das imaxes do pórtico e merece a pena ila ver. De momento, os primeiros turistas chegaban desde algúns puntos de Galicia e tamén do resto de España, como Madrid e Mallorca.